lembro de levar o cinto mal abuchado. Pois vai a vista que teñen, que nin siquiera nos pararon. Que nin siquiera nos pararon. Patético. Ala, ala. A ver isto, eh? A multar veñen e van. A culpa é do alcalde, que nos queira cojonar, cantamos xonte. O alcalde de Tui e tamén o do Rosal, que nos quitar da rúa, a de casa nos multar. A multar veñen e van, a culpa é dos alcaldes que nos queren acojonar, din que somos agresivos.